horas da tarde, aquí continuamos nesta mesa de tomar café, onde xa falamos un pouco do todo, do que dirán, do sexo nos 70, 80 ou 90 anos, por que non, pero hoxe imos estrenar a sección de matrimoniadas, Macial. E que mellor que abrir esta sección con esta parella que ven de Vimianzo, na que viven en Mallorca, que van cumprir en nada 60 anos. Dentro de 4 días 57, dai aos 60, nada. Non queda nada. Sabedes que vos digo, Mari Carmen e José? Imos aló. Como diría algún televisivo hai 20 anos, a xogar. Imos aló, José, empezamos por ti. Cando Mari Carmen che di, José, temos que falar, ti tes que elegir unha destas opcións. Preparaste para unha conversación adulta e serea, pensas que fixen agora ou buscas un abogado? Sinceramente. Ten que ser rápido, José, cal das tres elixirías? Está pensando no abogado. Claro, un abogado. Buscar un abogado, acaba de decir José. Xa terás un demán, entón, non? Sí, teño un oído público. Ah, xa ten un abogado de demán. A sobrinha. Imos contigo, Mari Carmen. A ver. A ver, se José ronca, hai 3 opcións. Ti xa non o oes, daslle unha cotenada cariñosa ou buscas un hotel aberto ás 3 da madrugada. Non, doñese o cocodo con moito cariño. Con moito cariño. Oh, pero entón aí sí que hai cariño, Aí sí que hai cariño. De verdade, non é... E iso dá resultado, non? Ás veces se cambian de postura, sí. Pepos volve outra vez, cando volve a mesma postura. Volve a dar co outro codo. É máis fácil que vai a dormir á habitación do lado, por exemplo. Xa vai. Quen vai a dormir á habitación? Ela. Ah, ela está dicindo outra cousa xa, non é só no cóbado. No. Cambios de Dale co habitación. cóbado para invitalo a marchar para outra habitación. No, pero é que marcha ela. Está No, dicindo intento co codo, pero se despois teño que cantar así toda a noite, Entón, pajaritos a volar. comprenderesme, non? Comprenderesme que teñen que buscar cama. Pregunta para os Pero non dous. botas, marchas ti, Imos de marcho eu. compras. Imos de compras. Ya. Chegades ao supermercado, os dous a comprar, a ver como é a situación. Ides coa lista da compra e sen discutir, discutides e logo rides, ou acabades con 3 carros e sen papel higiénico. Non, ao mellor rifamos un pouquiño, pero acabamos rindo. Un colle por un pasillo, outro polo outro, xuntes de enriba e xa está. Ai, pero tú levades 2 carros. A veces sí. A máis ainda que non levemos o carro, un queda co carro e o outro marcha solo. Bueno, Cunha única lista de compra. Ah, sí. E sempre cadran as contas, non? A Bueno, lista vai sí. sempre aquí. Sí, nunca levamos papel, nunca. na cabeza levades. Pois que sorte tendes, porque eu teño que levar apuntadas e non esqueceseme a mitad Bueno, das pero cousas. ás veces non levamos as cousas todas, pero volvemos. Ah, vale, volvedes outra vez, porque vos gusta pasear polo súper. Veña, José, esta vai para ti. Como resolves unha discusión? Atención, pensa ben na resposta, vale? Falando, con humor ou esperando a que a Mari Carmen se lle pase? Esperando a que Mari Carmen lle pase. Vas polo fácil, Vamos. Non hai. Se discute, perder o tempo. Como que perder o tempo? Si, dice meu pai que a muller máximo que pode sacar é un empate. Non ha de ser así todo, Mari Carmen. No. A veces das razón. Nin tanta lá, nin tanta cá. Pero boa estrategia esa, Tomo boa nota, Tomo boa nota. Veña, esta vai para os dous, vale? Escoitade ben. Se un dos dous se pon enfermo, que fai o outro? Coídao, lévalle sopa e paracetamol, ou pensa que non me contaxe punto porque xa está ben? Non, cuida. Cuidamos. Cuidades? Sí. Sí, estades aí ao pé do canón, Sí. sea o que sea. Sí, sea o que sea. Ademais que non fai de comer, pero como eu teña algo, a cociña para min está cerrada. Aínda que sea un pequeniña, Ainda que sea unha unha pequeniña cousiña, xa está ela aí, E ti tamén, ela tamén está por ti. Sí. Bueno, Pregunta para os dous. Quen adoita levar razón? 3 opcións. A primeira, depende. A segunda, o que recorde mellor os feitos. E a terceira opción, o gato. Quen leva normalmente a razón? eu penso que depende, a veces sí. A veces pensas que tes a razón e non tes. O sea, que depende. Creo eu, non? Diti a lo mejor, sí. É que José antes dixo que había empate en todo, ahora xa non abre a boca, porque dixo que non vai a ser.
Que vou dicir? asustado, pobre. Discutir con a muller é tontería. É que a pregunta era para os dous, Era para os dous. Sí. Tenle sempre razón. Ela sempre a razón. Sempre. A veces non. Copio, vou non copiar, con moitos testigos. José, vamos a dar unha galleta, porque es que non, colle unha galleta. Premio para José, público, un aplauso para José. bien, que moi dá bien. o premio da tarde. Eu non ando así. Un bico, home, que mellor premio que a ese, Que Ese sí mellor que é un bo premio que a premio, ese. Veña, isto vai para os dous. Plan perfecto de sábado ou de fin de semana. Facedes as mesmas cousas os dous xuntos todo o tempo, cada un fai algo por separado e logo xuntadesvos, ou calquer plan mentras haxa comida de por medio. Non, o segundo. A ver, cal é o segundo? Vou repetirche, facedes o mesmo xuntos todo o tempo, cada un fai os seus plans e despois xuntadesvos. Ese. Ti dis esa. Sí. Sí. Podes levar a contraria, José, non tens que decir sempre o mesmo que ela. Non, que depois hai vara. O sea, facedes algo por separado, Sí. cos vosos amigos. El vai xogar a partida, eu vou a playa, pero depois xuntámonos. Cando el ven de partida, mas cando eu viño da playa. E que facedes cando vos xuntades? Pois eu imos pasear e ou Ou votamos outros a botamos a partida, que tamén a botamos. Es que Helena Na botou. casa, claro. O mellor esa é unha das razóns de que levades 57 anos xuntos, de que tamén tendes o voso espazo. É que algo hai que facer de novo, non facer sempre o mismo, senón... Eso é verdad. Agora vou apertar un pouco a José. Veña. Pero non preguntándolle a José, senón preguntándolle a Mari Carmen.